Ola, hoxe imos a repasar os amigos do 10. Quenes eran? Eran todos aqueles números que cando xuntábamos conseguíamos formar o número 10. Para iso empregábamos a casiña. Esta casiña tiña diferentes pisos e tiñamos que cubrir cada un dos pisos para conseguir que esta persona fora capaz de chegar ao tellado da casa. Para iso temos que cubrir cada piso con amigos do 10. Pois vamos alá. Vamos a comezar, por exemplo, co número 1. Colocamos un obxeto que teñamos na casa na recta numérica do número 1 e colocamos no primeiro piso de arriba o 1. Vamos a buscar cal pode ser amigo do 1 para conseguir formar o 10. Para iso vamos contando ata o 10, ou senón empregamos os palillos e imos contando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Cantos palillos necesitamos para chegar ao número 10? 9. Pois colocamos aquí. O 1 e o 9 son amigos do 10? Sí. Por que son amigos do 10? Porque se os xuntamos, conseguimos chegar a 10. Vamos con outro número. Recollemos palillos e vamos a ir, por exemplo, ao número 4. Colocámonos no número 4. Como comezamos co número 4, poñémolo aquí. E vamos alá, vamos a mirar canto nos falta para chegar ao número 10. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Necesitamos 6 palillos para chegar ao número 10. Pois colocamos aquí os 6 palillos. O 4 e o 6 son amigos do 10? Sí. Por que son amigos do 10? Porque se os xuntamos, conseguimos chegar a 10. E agora propóñovos algo, nenos. Vamos a completar as diferentes plantas para conseguir que esta persoa chegue ao tellado. Aí vos lo deixo, moito ánimo.